O que nos pasou, bueno, este é un esquema de guión perralleiro. Os guións non son así realmente, pero é un esquema de guións perralleiros, non? Estas cousiñas son puntos de xiro na historia. Eu pensei estes días moito que se a experiencia son cine fose un guión, en que lugar da historia estaríamos? Estaríamos arriba de todo, iríanos todo ben ou estaríamos baixando. Eu creo que estamos onde pon medo. É dicir, non sabemos moi ben que vai pasar, vai facer crisis esta actividade e a ver que sae despois. Bueno, e conto que nos pasou. Como comezou todo isto de Soncine? Comezou no ano 2005 dando clase de sociolingüística en segundo de bacharelato. Eu estaba farto de relato de extinción lingüística que facemos todos os profesores de galego. Entón, dixe, mira, coller cámaras as que poidades, sair á rúa e preguntade, facede traballos así. Pasámonos un mes nun desorden absoluto, cun calor absoluto, todos tirados polo chan, que era o único sitio frío no terrazo, e tal, en un silencio absoluto, mirando os traballos dos chavales. Foi magnífico, unha experiencia boísima. E paseime todo o verán planificando o que foi a primeira cousa que fixemos no 2006-2007. Nico, moitos de vós seguramente a teñades visto, é unha película sobre o bullying. Acababa de morrer este rapaciño, o Joaquín, no País Vasco, creo que era. Entón, os rapaces, o guión foi orientando por aí. Foi unha actividade extraescolar. Esta é outra cuestión. Son cine é algo extraescolar que calzamos, metemos con un calzador dentro das rutinas e das no, no, dos currículo, do currículo escolar. Realmente, eu teño a sensación de que os mellores traballos que se están facendo de alguna maneira, non os mellores, pero moitos dos mellores traballos son extraescolares xa. Esta é unha pregunta moi dura sobre o sistema educativo que temos. A miña recomendación é que a primeira vez que empecedes un proxecto así é facer o primeiro proxecto moi forte, porque este vai ser o que vos vai alimentar, o que vos vai a dar ilusións durante moitos anos. Realmente Nico sigue sendo a fonte de todo. Ser un traballo extraescolar pudeno plantear dunha maneira diferente. Primeiro, tiñamos un grupiño de 4 amigos profes que estábamos moi, moi a gusto entre nós facendo este traballo. E despois conseguimos que viñesen de coordinador de dirección Luis Avilés, de coordinación de producción Mara, de sonido David, de maquillaxe Chicha, é dicir, toda a xente que traballa no profesional é a un bo nivel no mundo profesional. Entón, pasámonos todo o ano preparando isto. Claro, eu non podo poñer aquí a curtametraxe, o making of enteiro. Bueno, neste momento sei cando hai que rezar. Bueno. Sí, ben. Crucemos os dedos, pois ten unha calidade baixinha.
Bueno, esta tontería de tal é moi práctica, porque podes faise con 3 minutos, fanse ese. O potente de toda esta historia é a ilusión. A ilusión con que se fan as cousas e o en serio que se toma esta xente o traballo. Hai que decir que tuvemos xornadas de 8 da mañán a 10 da noite e aquí todo o mundo estuvo a pedo cañón. É dicir, aquí hai vocacións que se están despertando e isto é un chamamento para quen lle interese. É dicir, é necesario facer este tipo de cousas nos colexios. É necesario porque o piden, se nota, aquí están. Entón, o que facemos aquí sería un plano da porta da clase para rindos. Como te sentiches cando che pediron que interpretases este papel? Encantada. Encantada, porque me apetecía moitísimo facer unha puta. Ademais, polo proxecto del sei, non? Que me parece fantástico e que debería existir en canto centro de secundaria aí en Galicia, non? Este traballo vai a falar desta experiencia, vai a falar do vosso traballo, do que fixemos aquí estes días, e vai a decir un montón de cousas que ten que decir. Realmente non é importante a historia, que o é. Estamos falando dun tema que é un tema moi duro e un tema que está sucedendo hoxendía, que hai que atallar, non? Pero tamén estamos falando da capacidade que tedes todos vos para montar unha historia traballando como un equipo profesional. Así, pues puede ir muy bien el ojo. Pasamos unos 4 días divertidos, muy estresantes, trabajando hasta 15 horas algún día. ¿Qué tal, Paquinha? ¿Qué va a hacer? ¿Qué? Interpreto Paquinha. Entonces. Una petición para a xunta actual que non seguise os termos que seguían os anteriores gobernos e que si deixar proceder nos institutos que se ten que renovar o sistema. Acabamos. Non creo que haxe que explicar moitas máis cousas. Normalmente, no último plano das rodaxes, pois faz un plano de todo o equipo que está traballando, non? Entón, este é o último plano da rodaxe de Nico. Neste caso, rodaba Luís porque non tiñamos cámara, non tiñamos absolutamente nada. Gracias a Nico sacamos 2 premios. Despois, a Televisión Galega comprou nos os dereitos. E despois anduemos a pedir por aí e con iso conseguimos facernos con material de rodaxe. Esta foi a segunda película que nos vou ir saltando un pouquinho, que nos axudou, que protagonizou Víctor Fábregas. E claro, por que facer un bo proxecto ao principio, ao primeiro? Porque, claro, eu a Víctor dixenlle que non o conocía de nada, dixenlle, mira, aí che vai, mírao, e se queres ves con nós, evidentemente veu, non? É dicir, o ver Nico viu que había un proxecto serio. Que é o interesante de todo isto? Eu teño de moitas asignaturas que estudiei a sensación de que pasou a vida, pero que me quedou? Quedoume de 2 asignaturas, unha de literatura, uns traballos que facíamos bastante impresionantes en terceiro de BUP, traballos que ainda consulta agora, de 60 folios a máquina, daquelas cousas, e un traballo con 15 anos de etnografía tamén, que sigo consultando agora e que xa é unha pequena xoia de etnografía daquel tempo. A terceira
curta foi Mar, no ano 2008-2009. Aquí demos un salto xa importante. Non era posible seguir con son cine como actividade extraescolar. Entón, eu solicitei unha asignatura das que poden ofertar os centros, optativa. A primeira reacción foi a negación, non? A persona que tiña que decir si ou non, dixo no, de ninguna forma. Eu mirei e dixen, quen é esa persona? Puxeme a mirar no organigrama da Xunta e localicei a todos os seus xefes. E esa mesma noite escribínlle a todos os seus xefes e a semana seguinte estaba concedida. Eso sí, co curioso hándicap de que non tería dotación económica. Vale, dame igual, mellor. É dicir, somos soberanos, ganámonos o noso diñeiro e vendemos a televisión donos 3.000 euros para poder emitilas ou polos dereitos, etc. Hai unha cosa que quero que vexades, bueno, é igual, non son demasiadas cosas. Miradelas. Bueno, isto é moi emotivo, evidentemente, para min, porque compartir os días con Pico foi algo moi importante. A maneira de actuar desta persona de tal é algo bastante excepcional. De actuar, non de ser persona. Profesor, súa filha tivo un accidente. Ben, esta curta cando a poñemos, a xente acostuma a aplaudir dúas veces. Aplaude cando remata e despois empezan os pequenos créditos e volve a aplaudir. Porque nos pequenos créditos vese como todo o que están facendo, todo o que fixe, a película está feita polos rapaces. Eles son os cámaras, son os sonidistas, son os directores, son os que están en producción e tal. Como se fai isto? A ver, isto faise con moito traballo, evidentemente, é dicir, eu estes anos, eu penso que me ganei dous soldos, é dicir, moito traballo de planificación de tal, o máis importante é ter unha boa idea. Hai que pasar o tempo que sea buscando unha boa idea, ou que a ti che parece unha boa idea, ou que a comunidade lle parece unha boa idea. É un traballo moi colaborativo, non sabes ben quen vai a sacar esa boa idea, moitas veces é un rapaz que menos esperas, moitas veces é un rapaz con un queso que chaman fracaso escolar moi duro, e sin embargo, estes malotillos a veces son os que realmente se apartan do pensamento reglado, non? E son os que podes seguir. Pasamos moito tempo xestionando isto, é dicir, o primeiro trimestre prácticamente foi todo falar de que íbamos a facer. Había dous guións de 20 folios, cada rapaz tiña que entregar un guión a final de trimestre, entón, moitos moi grandes, guións tal, e había dous guións tal, un deles era dun chaval que despois non seguiu estudiando, situación familiar moi difícil, era un guión impresionante. Non o fixemos porque, por medo, había que ter unhas localizacións exteriores, facerse cunha casa, tiñalle certo medo a ter eu só a 30 rapaces de redor miña metidos nunha casa que se rompese algo. Entón, combinamos un pouco eso. Mermou un pouco a peli, a verdad. Sempre sentirei a nostalgia da peli que pudo ser. Eso síntese con todas, de alguna maneira. Esta é a última curta que fixemos, que é Medo. Todos os rapaces queren facer películas de medo de zombis. ¿No? Thank you.
Bueno, como vos pudeste dar conta, a pobre rapaciña está difunta, non? Entonces, o consiste en que este é a filla dun profesor, que son eu. Eu actúo en todas as películas, para desgracia das películas. Entonces, eu era un profesor tamén morto. Este era a miña filla e dedicábamos a matar a todos os alumnos. Bueno, así se fai. Eu teria que estar así. Bueno, como vedes, en que consiste o meu traballo? Eu ando, son un factotum, ando mirando aquí e alá, o que fai isto, o que fai o outro, comprobo o sonido, miro para lá. Esas dúas raquetas son eran a nosa claqueta aí, non? Aquí vedes a gran atención que me prestan aprendendo a balancear blancos. Ídelo ver enseguida. Ese Ivanciño. Pero Iván, que é un rapaz que vai a rastras cos estudios, é un presentador excepcional. Temos algunhas entrevistas así a personaxes que foron personaxes, a persoas que viñeron polo IES, feitas por él, moi simpáticas. Fixo un programinha que chamaban... ai, como era? Non sei que, a Iván, moi bonito. No ano seguinte... inventámonos isto, nos inventámonos a veces cousas para conseguir algo de cartos. Entonces estes cartos se veu da Consellería, son os únicos cartos que viñan da Consellería, por un proxecto tal e cual, que consistía en facer unha televisión escolar que recollese a actividade do centro. E chamámoslle, era o ano 2010, chamámoslle 2010, porque era 20 guai, etc. Ben, esas cousas. E aquí fomos recollendo todo, é dicir, podíamos ver moitos vídeos de viaxes, de conferencias, de tarefas de clase, de cousas diversas. A miña intención aquí era, se vos destes conta na última curtametraxe xa estuve eu só, xa aprendín o suficiente e tal. Ben, iba dicindo que aquí... Eu o que quería era conseguir con ese diñeiro unha cámara para cada departamento e que cada departamento fose levando conta visual do seu tal. Por que esta obsesión, quizá, polo rexistro? Cando hai imaxe non hai memoria, eu dudo moito tamén disto de filmalo todo que hai agora, non? É dicir, tanto filmar, para que tanto filmar? É dicir, recorda as cousas, vive a ese punto, non? Pero... Bueno, independentemente disso, eu penso que cada centro debe levar un rexistro, un arquivo da súa actividade, me parece moi importante. Esa era a intención. Que pasa? Que isto supón un traballo extra que non se pode pedir. E isto seria, quizá, o punto onde máis arriba chegamos. Dixemos nos este ano, pois dixemos, a ver... Dúas cousas. Primeiro, vamos darlle as cámaras aos rapaces. Entón, compramos unha camariña de 200 euros, un trípode de 20. Entón, os venres, cada venres, o rapaz levase iso para casa, o luz pola mañan devolvemo. Cando mo devolve, que xa perderon unha, pero bueno, devolvemo a cámara co traballo e despois nos recreos empezamos a descargar, a montar e tal. Co cal, eu non teño recreos. Nen eu nen eles, perdón, non é que dámonos a comer a veces de bocata para poder acabar os traballos, senón é imposible. A segunda cousa que fixemos foi decir, bueno, vamos intentar ver o que hai por aí. Bueno, xa o mirábamos, pero intentamos facer un encontro do audiovisual escolar galego. Falaron antes de Miguel Bugallo. Eu con Miguel estudei 17 anos na mesma clase. Bueno, veu Miguel do García Barros, máis xente do García Barros, pero viñeron de 17 centros de Galicia, o noso IES,
algúns con viaxes desde Verín hasta Porto do Son, pobriños. Entonces o sistema foi que pola mañán exhibían os seus traballos, tiñan que presentar os seus traballos, e pola tarde tiveron docencia, hai aquí algún profesor que estivo ese día, que ten, deixou un grato recordo ali. E para min foi o momento culmen de toda a experiencia de Son Cine. Aquí a cousa pegou un xiro. Por que pegou un xiro? Porque os rapaces pasaron moito traballo para organizalo. É dicir, foron eles os que organizaron, os que probaron, os que tal, os que tumba. Pasaron moito traballo. Entón, ou pasas traballo nunha cousa ou a pasas noutra. E quedámonos con un guión maravilloso que había sobre a relación entre unha... todos estes rapaces son fillos, sobrinhos de mariñeiros. A ausencia dos pais notan-a moito. Entón, tiñamos un guión sobre a relación entre unha filla e o seu pai ausente, que era moi bonito, e que quedou-nos aí e non fomos capaces, e despois non fomos capaces de recuperálo. Na docencia houve xente boísima, aquí están os de desescribir en deseño gráfico, está María Llanes, aí no medio, para que nos enseñou un pouco como lanzar as cousas á web. Aproveitamos para darlle un premio a Manolo González, porque Manolo, cando tivo responsabilidades nos anos 80, meteu os medios de producción audiovisual nos centros, nos anos 80, que é un material que é moi desconhecido, que está aí, que é alucinante, que non este fora, que non se este vendo. Aproveitamos para darlle un premio a Manolo, etc. Foi un día maravilloso. Bueno, aquí hai outro veterano, aquí hai... Bueno, dous veteranos deste mundo. Porque é un mundo enorme. A xente non ten consciencia, cando digo a xente o público en xeral, pero nin siquera os profesores temos consciencia do continente enorme que hai de audiovisual escolar galego. É brutal. Nesta web que me preocupei de ir xuntando así a ratos libres e de forma bastante aleatoria, hai máis de 2000 vídeos escolares galegos. Descoitastes ben. É unha simple canle de RSS, e típicas por aquí, a ver se vai. Típicas por aquí, ves os vídeos que se van facendo, fai 2 meses. Hai centros que deixaron de facelos. Pero hai canles de IES, canles dos pequeniños, dos da Guiño, dos de Frións, dos de... unha cantidad de cousas enorme. A min pareceme, hasta certo punto, inmoral que a Xunta de Galicia, a Consellería non se preocupase de organizar isto de alguna maneira. Había aquela idea que lanzara Manolo, que era Flocos, o que tiña de bo Flocos é que creaba comunidade, creaba consciencia. Por que se cargaron Flocos? Bueno, cargáronse Flocos precisamente porque creaba esa consciencia. Por que non hai unha web boa que sistematice os contidos audiovisuais que se xeneran en todos os centros galegos? Precisamente porque crearían consciencia. E iso é o que non se quere. Crearían grupo. Vamos a seguir. Ben, o que facemos agora, que estamos un pouco costa abaixo, estamos esvarando, tamén é un pouco por cansancio personal, é porque estes anos fixen así alguna cousa de formación, non se sabe, de que hai que facer, bueno, que hai que facer non, que se fai. Entón, as curtametraxes deron lugar a outra cousa moi diferente, que é o meu son. O meu son consiste en aprender a mirar e aprender a ver a túa realidade, aprender a vela sin complexos, aprender a vela sin ideoloxía, aprender a ver con a limpeza o máis grande posible. Os rapaces levan as cousas para a casa, levan as camariñas para a casa, e eles fan un pouco que lle dá a gana. Ali non está ninguén con eles para que lle diga mantén o plano, leva a cámara máis para lá, o sonido estáse fastidiando, son eles os.
Entonces, cando veñen, chega o proceso duro, que é o proceso de montaxe. Desgraciadamente, temos un ordenador capaz de soportar, para montar ben, te necesitas unha boa máquina. A boa máquina conseguímola con a axuda con un traballo deses. Ben, isto non o poño porque isto non vai a cargar. Esta é unha máquina que vos recomendo, que é unha máquina virtual, que é o Popcorn de Mosilla. Calquera pode facer un vídeo desde a súa casa sin ter imaxes, é dicir, misturando as imaxes que hai na rede. Non a vou a poñer a cargar porque non cargaría ben. Ben, hasta aquí un pouco a historia. Agora nós estamos facendo o meu son. Este é o noso proxecto. Vale? Ai, dime que é moi tarde. Que aprendemos? Bueno, aprendemos o contrario disto. Isto para mí é o contrario das TIC. É dicir, aí hai un señor mirando e os outros están co coco comido, non sei, chamando a non sei quen ou facendo o que sea. Pero a mí, é dicir, o das TIC é unha cousa malévola, de alguna maneira. Primeiro, crea unhas grandes desigualdades sociais. Segundo, é complicada. Vale, hai que utilizala ben, pero sobre todo utilizar unha cousa, que é para o contacto real. As aulas deben ser para o contacto real. Meter tantas TIC nas aulas, eu penso que escangalla un pouco que é unha aula. Unha aula é para estar cos rapaces e despois eles na súa casa xa mirarán o que teñan que mirar. Entón, eu son un pouco oposto ao uso tal. Vendo a presentación anterior, son menos oposto. Ben, para min isto é o máis importante. Saber é unha acción, saber é o que faz co que sabes. Non vou entrar en máis tal porque xa é moi tarde. E o que faz co que sabes é o comezo dunha conversa con outros que están facendo outras cousas. Para min isto é fundamental. Eu non establezo nunca xerarquías nos equipos. A xerarquía é me concedida. Sabedes, isto pareceme esencial. Ben, non... A que ven isto de discontinuidade? Que teño que acabar e non podo explicar todo o que quero decir aquí. Quere decir que a escola construída dun xeito fabril, como está agora, timbra. Resulta que eu teño un proceso lento, como podedes estar notando, é dicir, que me empezo a lanzar cando a hora se acaba. Entón, toco o timbre. Entón, ala, acabouse a inteligencia verbal, empeza a inteligencia matemática, e despois empeza a inteligencia non sei que. E temos os rapaces cruzados de cousas, e con esas cuestións das unidades didácticas, todo fragmentado. É dicir, estamos un pouco descompoñendo a cabeza, na miña opinión. Entón, eu creo que temos que buscar un modelo distinto de escola. Que sucede o que todo sea discontinuo e fragmentado, que se esquece? Non ten coherencia. Non ten coherencia dun instrumento tecnolóxico maravilloso que é o libro. Non? En que currículo cabe isto? Malamente cabe. Ben, que conseguimos nos con tal durante estes anos? Intensidade, alegría, capacidade de construir, resolución de conflitos. É moi bonito como os chavales, cando se cabrean nun traballo destes, que é un traballo de equipo, onde cada un fai unha cousa distinta, porque aquí o que é bo para inventar historias é malo para arreglarse cos cables, e o que é malo pos cables é bo para organizar, e o que ten talento para o encadre e para a cámara é moi malo para dirixir. Entón, os rapaces aquí fan cada un o que saben facer, e todos son válidos. Antes preguntaban como se avalía isto. Eu non avalío nada. Quero decir, as notas, temos unha reunión o día antes de poñer as notas, porque hai que poñer unhas notas, disque. Entón, temos unha reunión e eles falan de que nota de equipo merecen. De que nota de equipo. Entón, o compromiso que se establece é moi forte. Normalmente subo a nota. Valóranse con unha dureza terrible a hora de como se manexan. Ben, isto é unha teima personal miña, non? É dicir, o tempo escolar e o espazo escolar son cadeas de producción. É dicir, aquí hai unha
é unha cousa que podemos disentir todos, pero un pouco eu é como me sinto. Para mí, o espacio escolar quedaseme raro, sigue sendo xerarquizado, sigue sendo ese espacio cuadrado onde é moi difícil moverse. Eu digo moitas veces aos rapaces, o único que se move en libertade nesta clase son eu, que ando de pé, levanto, me vou para lá, veño para aquí, e vos estades sentadinhos aí 6 horas. Que produce cando a cousa funciona ben? Que a veces funciona mal. Pois eu penso que isto. E sobre todo o que máis me importa é o de abaixo, a soberanía. Facemos o que queremos. Ben, é unha escritura de emocións, esa é a palabra importante. Eu o que traballo é dicir, cal é o teu currículo, as emocións dos rapaces. A veces pregunto-lle cando pasan anos, que aprendeches? Ten a mesma dificultade que teñen para expresar as súas emocións. Que temos todos. Isto parece moi importante, a superación da subxetividade, é dicir, estamos dominados polo medo, isto é evidente, senón isto estaríamos todos atrompadas coa situación que hai, venceremos o medo se estamos xuntos. Isto importame moito, porque eles están bombardeados constantemente por imaxes e aprenden a maneira na que unha imaxe se pode manipular. Ben, por fin, creo que por fin, ataca o centro de desequilibrio da nosa educación, as emocións, a capacidade para asumir riscos, resolver problemas, planificar a nosa vida e a libertade. Importame moito fracasar. Importame moito fracasar sempre que asumise o risco de fracasar. Sempre que houvese risco. E sempre que nos atrevésemos a moito. Se fracasamos, eso está de maravilla. Se erramos, eso está de maravilla. Realmente, o que podemos ver de Soncine é unha pequena parte do que realmente eles fan. Debe ser un 30% do que eles realmente fan. Se non está ben, non é público. E gústame isto. Somos trans. Isto tamén me gusta. Non queremos que ninguén veña a legitimar o noso saber, queremos soberanía sobre a nosa capacidade para producir sentido ou capital simbólico. E se destes a Pierre Bourdieu sabedes o que é, e non queremos ser mercadoría. Ben. O que quixera agora desarrollar é unha web parecida a esta, acabo enseguidinha, que é unha web que xeolocaliza os vídeos, pode ter moita información, pode ter comentarios, pode ter cousas. Creo que me estou pasando, non? 2 minutos para 9, dime. Ben. Decía aquí, os proxectos que hai son enormes e algúns moi bonitos. Atended a isto. We have seen a struggle of life and death happening all throughout the day. They walked for days to get here. International aid organizations here are meeting the needs of the people by providing them with health services and sanitation, shelter and food. But why film? Because the film I made about cholera prevention helped save the lives of people in the community. Why film? Because my friend had killed herself after she was raped. After screening our film on sexual violence, girls came to me to ask for help. If my friend had seen this film, she might be alive. But why film? Because film brings us laughter and hope when before we had nothing but violence and fear. So, why film? Why film? Why film? Because the power of film educates and informs. Because the power of film brings laughter and joy and provides psychological relief. Mm-hmm.
power of film helps to save lives. Ben, isto está feito no campo de refugiados, nun dos campos de refugiados maiores do mundo, 500.000 personas que chegan aí despois de días e días de camiñar. Pois aí estáse facendo imaxe, estáse facendo audiovisuais. E agora estarei descansados preguntar. Se te desforzas para preguntar. Alguén ten alguna... Bueno, disculpade. Moitas gracias, David, por compartir con nos a túa experiencia. Recordade que nos tamén podemos compartir cos demais as nosas a través do Educol, así que mañá se queredes traer un código QR ou colaborar co vídeo de Educol, pois podedes. Non nos liamos máis, hai xente que son desde lonxe, tedes que agora viaxar. Recordade mañá traer o programa, pois é a acreditación. Nada máis, moitas gracias por a vosa atención.